Ola, son Sheila Patricia e isto é Falando ao Xeito. Hoxe non hai luces, non hai convidadas, non hai sorteos, estou aquí na miña casa, como podedes ver. Péchase unha etapa e quería contalo, explicar en primeira persoa como naceu isto, de onde ven e que enquedanzas trouxeron a enerxía como para crear este Falando ao Xeito. A miña vida completamente vinculada aos escenarios, diante, enriba e embaixo deles, levoume sempre a observar que lugares ocupábamos cada un dos seres humanos que ali estábamos a traballar, ou a compartir ou a desfrutar, non? Na industria musical, o teito de cristal, os roles enconados en diferentes postos de traballo, os roles das músicas e dos músicos tamén están dun xeito difícil de desestructurar, non? Creo que o labor probablemente veña por aí. E este programa nace para visibilizar pois as carreiras desas mulleres que están liderando proxectos, que están á cabeza de proxectos moi fructíferos, moi artísticos e cunha sabedoría moi profunda. Se nos fixamos no estudo que fixeron dende min mulleres da industria musical, no 2022, xa pasaron uns anos, reflexa que as mulleres estamos mellor formadas que a media, pero seguimos con menor estabilidade e peores ingresos. Só o 14% afirma non ter atopado barreiras na contratación. O 81% renunciou a algo esencial na súa vida. E a brecha salarial supera o 20%, con uns teitos de cristal evidentes. No Estado, os feminicidios medraron en 2025 e este episodio vai un pouco polas que faltan e polas que sobreviviron tamén, polas que non se reflexan nas cifras, que son moitísimas, e por todas aquelas que estades ou están nunha situación de urxencia, de perigo. Agardo poidades atopar unha man, un ombreiro onde apoiarvos e un alento para sair de aí. Falando ao Xeito nace para facer o que eu creo que compete na nosa industria, na industria musical, ou se nos gusta máis evitar esa palabra de industria, pois podemos pensar no mundo creativo, na arte, no mundo das artistas. E eu creo que é un lugar bonito para reflexionar sobre a materia na que as artistas desenvolven o seu traballo, sobre os espazos que ocupamos con este traballo, sobre os roles que suceden en baixo e en riba do escenario. E moitas veces eses lugares que temos que desbloquear para poder seguir creando novos universos, novas regras do xogo. Os datos mostran que certos roles están copados por homes e que a continuidade laboral é menor para as mulleres. Falando ao Xeito é un lugar, un espazo para abrir campo e facer comunidade neste sentido. Tras a miña maternidade, que sucedeu o ano pasado, a chegada da miña filla Xana, dime de conta de que é profundamente complexo vivir o proceso da maternidade con calquera traballo, pero dende o traballo autónomo e probablemente moito máis dende o traballo de artista autónoma, complícase profundamente. E falo dende un lugar de privilexio no que teño un acompañamento, un compañeiro, unha serie de características, a verdade que maravillosas comparado coa media. E aínda así foi difícil. Así que agardo que este podcast sexa un lugar de recollimento, de inspiración e de expresión sobre todo para todas aquelas que sexa un momento que sexa da vosa vida, pois poidades conectar con este labor que temos como seres humanos finalmente, que é o labor creativo. Non hai labor máis fundamental como ser humano que crear a túa propia vida, sexa dende a arte ou dende calquera outro lugar, non? Quero dar unhas grazas moi fondas e moi especiais ás convidadas que tiven
nesta primeira tempada de Falando ao Xeito, que foron María Soa, de Fillas de Casandra, foron Aldara e Marta, de Ninjures, Mercedes Peón e Falla, que agasallou para Falando ao Xeito un episodio moi potente. Quero dar un agradecemento especial tamén a Adriana, coa que comecei este proxecto e que me acompañou en todo o inicio, dándolle forma e poñendo o seu punto de vista tan interesante. Quero darlle un agradecemento tamén especial a Xulia, a miña nai, por todo, por estar e darnos un punto de vista dende outro lugar xeneracional que creo que tamén é moi interesante. Cada conversa foi un acto de resistencia, de beleza, de aprendizaxe. Creo que me quedo con iso. Vémonos na seguinte tempada. Voltaremos entre o 8M e o 25N. Esa é a nosa franxa, ese é o noso compromiso. Temos xa varias convidadas moi interesantes, pero bueno, abrimos os brazos para todas aquelas que queirades vir. 9 meses, non por nada, pero 9 meses entre marzo e novembro, e abriremos unha segunda tempada moi interesante con conversas moito máis alá da música, sen perdela de foco, pero que creo que será moi chulo. Seguide escoitando os episodios, non deixedes de dicirnos o que sentides, que vos parece, e recibido unha fonda aperta de corazón.